Agora, desde Pontevedra, Verán, Verán, co patrocinio de Adegas Martín Kodax, Denominación de Orixe Rías Baixas e Concello de Pontevedra. E xa estamos de volta no Verán, Verán, e agora chega o apartado máis deportivo do programa porque lles imos axudar a porse en forma non para a Operación Bikini, senón para a volta ao traballo. Para aqueles que xa teñan unha boa condición física e ganas de dalo todo, non perdan a reportaxe de Telemiño, porque con eles facemos a maratón de Penedos do Lobo. Penedos do Lobo, a proba de referencia no mundo do atletismo de montaña, chega a súa 10ª edición e a celebra no seu escenario habitual, a Estación de Montaña de Manzaneda. Aquí estou con un dos valientes da andaina que pesa este tempo, animácheste e que valentía teño que decir, Nora. Sí, evidentemente, foi unha proba moi bonita, moito frío arriba. E abaixo hai que decirlo. Bueno, abaixo nada, é unha maravilla, arriba foi terrible, é un vento e chuvia fuerte, pero ben. Somos de Padrón, no de Sodes de Padrón. Fue bien, bien. Lo que pasa es que este año es un poco más dura que el año pasado. ¿Cómo vienes de tan lejos a esta prueba? ¿Tanto os gusta? Es la 7ª vez que hago esto. Séptima, sí. Y bueno, porque nos gusta, una tradición, y hoy se puso un poco duro por el día. Estirando aquí, recién chegado, ademais, eh? Sí, aquí estamos. Como foi esta proba? Dura? Sí, estuvo ben, dura, bueno, cada un o ritmo que poña, e pode ser máis dura ou menos dura. Teño que dicir que admiro moitísimo a vosa valentía porque pese a este tempo, esta chuvia, este frío, sí. Aí estades hasta o último momento. Bueno, xa estamos bastante acostumbrados porque facemos bastantes andainas ao longo do ano. Bueno, a saída sí que a saída hacía bastante frío, tiraba un poquinho para atrás, pero bueno, unha vez que entras en calor e tal, pois casi, chega un momento que casi o agradeces. Concretamente esta andaina, xa que vos gusta participar en varias, que ten de especial? Pois o seu encanto ten un cortafuegos que fixamos hoxe que é digno de ver, Pa moito sufrimento, pero é digno de ver e de disfrutalo todo. I can fly high, I can go low. Today I got a million, tomorrow I don't know. Campeón, noraboa, eres o ganador da proba de cross, non? Sí, da proba de cross. Este ano cambiaron o recorrido por la climatología, porque parece que non, arriba na cota 1780, facía un frío. Por culpa deste tempo non podes subir os Penedos, iso foi un fastidio. A miña primeira vez, supoño que son a primeira muller na andaina. É a primeira vez que participas? No, levo participando xa 5 ou 6 anos ou así, pero nunca acabei de primeira muller, que os homes pegan unha baliza de cuidado. This is our call, we rise and we fall, dancing in the moonlight, don't we have it all? Nestas 10 edicións ainda se segue sorprendendo con estes percorridos ou trátase de facelo? Sí, desde logo, cada ano búscase facer unha pequena modificación, unha pequena novedade e tal. Campeón no maratón, noraboa, foi moi duro isto ou que? Sí, sobre todo polo tempo, o tempo non acompañou, pero bueno, sabíamos ao que nos enfrentábamos. 10ª edición, participaches nas anteriores? En 5 ou en 6, non recordo, en varias. Decisions as I go to anywhere I flow. Sometimes I believe, at times I wish you know. I can fly high, I can go low. Today I got a million, tomorrow. Pese a que o tempo condicionou a participación en Penedos do Lobo, cada un dos participantes, como vistes, disfrutaron deste percorrido.
E seguimos con movimento, seguimos con deporte e facémolo agora cunha parella que non perde nunca o ritmo. Eles son os campións de España de baile. Con eles imos a falar un pouquiño máis desta destreza. Adrián Esperón, Patricia Martínez, moitísimas gracias por estar hoxe con nós e facernos un oquiño. Gracias a vos. Bueno, contademe un pouco, porque vos empezastedes con isto do baile moi nenos, con 8 ou 9 aniños. Isto como se decide? Tiñádelo claro xa vos? Foi así un pouqueno empurrón dos vosos pais? Bueno, pois coincidimos na historia que ambos empezamos por separado, de feito antes bailábamos con outras parexas cando éramos nenos, foi un pouco porque empezaron a bailar nosos pais, iban a un curso os viernes pola noite, para pasalo ben, e nos como non teníamos con que quedar na casa, pois íbamos con eles, e despois, pois eu recordo, por exemplo, en Mos, na cultural onde meus pais ían, pois abriuse un curso para nenos, e foi cando me anotaron. Recordo que nun principio non me gustaba nada bailar, porque o curso era os sábados pola tarde, era o tempo que eu tiña de tempo libre para estar cos meus primos, cos meus amigos, e foi cando decidiron, bueno, a primeira competición aí meterme, e desde entón, pois, gustoume. O sea, que foi enganchando. No teu caso, Adrián? Un pouquiño igual, meus pais comenzaron aquí pretiño no casino mercantil, e igual, comecín a bailar con eles, e despois primeira competición, empecé a engancharme. Bueno, contademe un pouco, porque vos estades preparadísimos, pero existen realmente ou son necesarias unhas condicións físicas para bailar ou calquera pode? Eu sempre digo que calquera pode bailar. Sí, preparándose necesitas, pero calquera pode chegar. Sí que tens que ter un pouquiño de talento se queres, bueno... Chegar ao máis alto. Chegar ao máis alto, pero calquera pode bailar. E contademe por que o que seguro que fai moita falla son esas horas de traballo. Cantas horas podes chegar a dedicarlle vos ao baile ou a vosa profesión? Pois no noso caso, como agora tamén temos que comediar un pouco coas clases, nós entrenamos pola mañá, unhas 3 horiñas máis ou menos, e despois pola tarde, aparte de ensinar que temos os nosos alumnos, pois tamén facemos preparación física. No meu caso en especial, pois vou nadar por problemas que teño de espalda, pilates, etc. Pero sí que necesitamos prepararnos. Pódese vivir desta profesión ou neste caso, como a vos, buscades unha alternativa relacionada, pero o baile deportivo e as competicións dan para vivir? As competicións non. Neste mundo agora mesmo, vivir da competición non, pero como ti dis, todo relacionado sí que se pode vivir tranquilamente. Bueno, vos sodes xa, creo que xa é o 10º título de campións de España que tendes, tamén tendes varios campeonatos autonómicos, a verdade é que tendes unha chea de premios, pero como se van recibindo? Porque, bueno, supoño que é unha maneira de superarse ainda máis. Cando chega o primeiro, o segundo, despois do 10º, que facedes? Sí, pois a verdade é que ao principio era un pouco como increíble, non? Íbamos contando, vai, levamos 1, levamos 2, levamos 3, despois cando chegamos ao 10º, que foi en febreiro, pasado febreiro, entón pois dixemos, carai, xa temos 10. E unha vez que tiñamos eses 10, dixemos, vai, hai que superar os 10. Entón en abril foi cando conseguimos un 10º. Maravilloso. Vos agora mesmo sodes a parella en activo con máis títulos, pero hai un límite de idade para isto do baile ou da competición do baile? Non, pero coincidimos en que non. Os pequenos e os maiores poden bailar e competir tranquilamente. Non é como o fútbol, non? Que os 30 e algo xa nos temos que retirar. Bueno, todo depende un pouco da idade na que comeces, non? Pero en xeral todo o mundo pode chegar a bailar hasta a idade que queira. No noso caso será como os futbolistas, máis ou menos, pero porque levamos moitos anos, pero calquera pode bailar. Estando no alto nivel sempre chega un momento que o corpo di para. Bueno, e vos, moi ben dito, no máis alto nivel representades a España fora da mesma e fai moi pouquiño que vindes de China, desa competición mundial dos 10 bailes. Como foi esa experiencia? Pois a verdade é que é única. É a primeira vez que estamos en Asia, estivemos en outros continentes, pero en Asia é a primeira vez. E vimos moi encantados, porque alá o baile o viven de outra maneira, a xente moi amable, apoia moito, e foi, pois a verdade, única. Diferente, completamente diferente. Sí. Hai moito nivel fora de España en baile ou podemos marcar terreos españois, neste caso os galegos? Bueno, hai algunhas categorías senior, que sí que España está bastante arriba. Despois, por exemplo, en adulto, como no noso caso, en sub-21, entón estamos aí intentando rascar. A verdade é que sí, non é que estemos baixo, pero digamos que estamos na mitad hacia arriba. Despois, sempre países como Italia, Rusia, Alemania, son sempre as potencias.
O sea, que ese sería o top 3 do baile. E vos, neste caso, cantas competicións podedes chegar a facer nun ano? Porque supoño que o desgaste tamén se nota. Nun ano, competición non sei, sei os vos. Os vos sí que os teño contados. O ano pasado, 70 vos fixemos o ano. Vamos, tendes o abono xa, cas líneas aéreas. Bueno, non quero dicir marcas, pero a compañía aínda non chamaron. Non vos fixeron indo unha rebaixa. De momento non. E falabades fai un ratiño desas clases que dades tanto a nenos como a adultos. Contademe un pouco vos que o vivides de preto. Como está o nivel aquí en Galicia desa xente que fai, supoño que de maneira máis amateur, pero que algún seguro que xa pode chegar a ser profesional? Sí, a ver, a verdade é que as clases divídense. Sempre hai unhas clases que son máis dedicadas ao social, a xente que ven por pasalo ben, por aprender un pouco a bailar, e as outras clases nenos e maiores que se queren implicar máis na competición, sempre as dividimos. Pero, en xeral, ben, o nivel en Galicia creceu nos últimos anos. Eu acordome cando eu era pequena, Cataluña, vamos, parecía invencible, e despois, pouco a pouco, Galicia, agora parece que nos teñen un medo, non? Como aí veñen os galegos. Bueno, unha das actividades máis curiosas, máis chamativas, e unha das máis bonitas que fixestes tamén fai pouco, foi aquí mesmo, na cidade de Pontevedra, onde sacastedes á rúa esas clases, e todo aquel que quixo puido aprender a bailar na propia rúa. Como foi iso? De onde saiu esa idea? Bueno, a idea sempre veñe do meu pai, que gracias a Deus é o que promove e intenta sacarnos axudas e demais aquí na cidade de Pontevedra. E unha idea foi esta, de poder facer unha clase aberta a todo o mundo que quisese na cidade. Eu encantadísimo aquí, como eu son de aquí de Pontevedra, encantado de facelo. Ti és dos poucos que son profetas na súa terra, sinteste valorado ou ao final valorante máis no estranxeiro cando non te conocen e din que ben baila este rapaz? No, aquí me sento moi arrapado, sí. Falabades fai un ratiño de que noutros países é moi apoiado o baile deportivo. Credes que en España faltan esas axudas? Pois sí, un poquinho a verdade. No noso caso, sí, é un deporte por ahora minoritario, un pouco de apoio sí que falta. Se comparamos iso co que falábamos antes con Alemanha, por exemplo, non ten nada que ver o apoio que reciben. Bueno, eu a verdade co que quedo máis abraiada, sobre todo cando vos vexo bailar, é que vos tendes uns movementos impecables, pero que tamén é moi chamativo esa estética, como ides vos vestidos, sobre todo neste caso ti, Patricia. De onde ven esa idea da roupa? Quen vola diseña? Valórase o chegar á competición? Sí, de feito hai un parámetro dentro da puntuación da competición que é a presentación, é dicir, o look que nos solemos chamar. Entón, o feito de buscar un peiteado que sea adecuado para ti, unha maquillaxe e despois os vestidos sempre son diseñadores específicos para o baile deportivo. En este caso, ti, Adrián, sinteste un pouco infravalorado na roupa? Bueno, un pouquinho. Levas menos presencia igual que a Patricia? No, sempre a muller é a bonita da parexa, sempre se di. Entón, a flor do xarro, non? Ese labor é máis dela. Bueno, vos, a verdade que non parades nada quietos porque tendes xa mesmiño unha cita en Luxemburgo, non? Contádeme un pouquiño, a que ides, que imos a poder ver facer e que premio ides traer para casa, porque queremos que veñades con algo máis co que levades posto. Bueno, é un campeonato que serve para o ranking mundial, hai ao ano moitos deste estilo. Son 3 competicións en total durante todo o fin de semana. Bueno, intentaremos escalar o mellor posible na puntuación alá para coller máis puntos e poder escalar no escalafón. Porque nese tipo de campeonatos, cantos bailes se fan? Que tipo de bailes? Contádenos un pouco porque tende en conta que a maior parte da xente vevos pola casa, pero ao final tampouco está tan dentro dese mundo. Achegádenolo un pouco. Bueno, no baile dividímoslo sempre en 2 modalidades, estándar e latinos, non? Entón, hai parellas que fan os 5 bailes estándar e os 5 latinos, como é o noso caso, que cando decimos que facemos 10 bailes, non? É o completo, por así decirlo. Pero despois tamén hai parellas que bailan só a modalidade estándar e só a modalidade de latinos. Neste caso, en Luxemburgo son 3 días de competición, no que un día hai unha competición internacional 10 bailes, outro día é solo de latinos e outro día é solo de estándar. E normalmente, cando son as competicións abertas internacionalmente, sí que están divididas por modalidades. Un día estándar de latinos. Tendes unhas boas sensacións, nerviosos estades? Contádeme.
Cal é o segredo cando saídes a bailar? O segredo é facer moitas. Cando fais moitas competicións, moita rodaxe, é unha competición que se estivemos un par de anos atrás nela, xa coñecemos o espacio. Bueno, cando é deste estilo, para o ranking, a verdade é que os nervios xa non florecen. Florecen niso, en China, en Campeonato do Mundo, ou en Campeonato de España. Europeos. Estes, bueno, vamos máis relaxados. Bueno, pois relaxado, segurísimo estou encantada de tervos aquí, é segura, ademais de que ides a quedar nunha posición maravillosa esta fin de semana. Moitísima sorte. Moitas grazas. Bueno, pois pediríamos agora que brindemos con este Martín Codas polo baile deportivo e polo voso futuro. Estaremos moi atentos no verán e volvede o ano que ven cargadiños de premios para contarnos. Esperemos. Esperemos que sí. Grazas. Bueno, pois para todos os da casa, non se movan porque chega a sección por excelencia do noso programa. De seguro que Patricia e Adrián estarían encantados de vivir Aventúrate en Galicia, a nosa sección máis especial que hoxe ademais conta cunha sorpresa que lles vai a encantar. Non a perdan, pero sobre todo queden, porque á volta diremos o nome do gañador do último concurso da nosa tempada. Aquí lles queda. Ola amigos aventureiros, atopámonos unha semana máis percorrendo Galicia en busca das actividades de aventura máis divertidas. Hoxe atopámonos en Sanxenxo para disfrutar da actividade de karts no circuito de karts París-Dakar. Nos hoxe imos a practicar esta actividade, pero esta actividade é segura ou non é segura? Eu diría que non é segura, é segurísima. Este, digamos que é un deporte de motor, no que se ven a, digamos, a descargar un poquinho de adrenalina e a pasalo ben. Este circuito, digamos que ten sobre 1 km 100 contando ca pista infantil, que é a pista de iniciación, é para os máis pequenos. E despois esta pista que é a de arriba é a partir dos 14 anos, e ten máis ou menos un 900 e pico metros de longitud. Temos 3 modelos de cars, temos o modelo de 9 cabalos que é o car normal, 270, temos o modelo de 390 que son 13 cabalos e medio e despois temos un, pros mellores pilotos, que ven sendo un car de 30 cabalos, RX, de inyección electrónica. Pois nada, eu recomendo que teñades cuidado nas primeiras voltas, que vallades con precaución, que vos intentedes non levantarvos do car en ningún momento, nada máis, que teñades un poquinho de precaución a hora de adelantar os demais cars. A reportaxe que extraemos hoxe é unha reportaxe moi especial, xa que imos a amosar todo o equipo que fai posible a realización deste programa. Pero vos, faltan as rapazas aquí. Onde están as rapazas? Fernandinho, ibades empezar sen as máis profesionais? Pero é vos que facedes así desta guisa? Home, esta era unha competición profesional, non? Bueno, xa se verá cal é o máis profesional de todo. Imos alá os rapaces, porque imos empezar a carreira. Bueno, este é Manu, o noso realizador. Manu, que? Perfecto, Fernando. David, que é un dos nosos cámaras. Que tal, Fernando? A nosa presentadora, Raquel. Moi mal. Isto non ten cinturón de seguridade, non sei como vai, non sei como terminaremos hoxe. Nacho. Que tal? Boas noites, Fernando, que tal? Aquí temos a Paula Palomanes, unha das nosas reporteiras. Que tal, Fernando? Aquí, bueno, eu xa testei a zona antes e tal, xa collen as notas, entón creo que teño controlado. O noso sonidista. Todo preparado. Paco, imos a dalo todo? Vamos a dalo todo, al grano. Vamos. Comenzamos ou non? Vamos, Fernando, veña. Pois imos aló, solo falto eu. Voume meter no meu car e comenzamos esta carreira. Imos aló.
Eu creo que foi un auténtico sabotaxe. Na primeira volta foron contra min, sabían que eu tiña moito nivel e, bueno, quixeronme deixar atrás, pero non pasa nada porque nesta ocasión vamos de deixar que a fama leven os que están detrás das cámaras. A primeira volta, bueno, foi aí, eu pensaba que tiña máis dominada, pero o certo é que estaba complicada, porque había moi bo nivel. Polo tercer lugar, conducindo o car número 8, Manuel. Forte aplauso para el. Facemos entrega da súa medalla. Na segunda posición, conducindo o car número 12, Paco. En primeira posición, indiscutiblemente, cun tempo de 59 segundos, 3 décimas, co car número 6, Algarra. Forte aplauso para el. E con isto é todo, amigos. Desde aquí, dentro do circuito de París-Dakar, despedímonos. As aventuras por este ano se acabaron. Así que nos vos deixamos ata o ano que ven. ¡Ata o ano que ven! Unha reportaxe magnífica, gracias a todos por facer este programa posible, a todos os que vostedes acaban de coñecer en Aventura en Galicia e todos aqueles que non puideron estar con nós ese día, a David Costas, a Laura Casal, a Fran Couselo, a Uxía Vidal, a Sonia Iglesias e tamén a Juan Barcia, quen amablemente grabou esta reportaxe porque alguén tiña que estar detrás da cámara. Eu xa non me lío máis e dígolles o nome do gañador desta semana do noso voo en parapente. Ele é Javi Pladur. Noraboa, Javi. De seguido nos pomos en contacto contigo. Xa saben que o noso concurso rematou, pero a tempada que ven seguiremos dándolles moitísimos premios de aventuras incribles aquí na nosa terra. E agora volvemos e deixámoslles cos Black Stones. Hoy pensé que tú estabas aquí. Seguir
Agora, desde Pontevedra, Verán, Verán, co patrocinio de Adegas Martín Kodax, Denominación de Orixe Rías Baixas e Concello de Pontevedra. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Eu confío na conservación e o respeto ao medio ambiente. Eu confío na pesca de boixura artesanal e selectiva. Eu confío no traballo feito con esmero e agarimo. Eu confío no mellor sabor e na máxima frescura. Confía na calidade e busca este distintivo. Pesca de Rías, de onde senón. Expo Beauty, Salón Feiral de Perruquería Estética de Pontevedra. Os días 19, 20 e 21 de setembro, os profesionais da beleza danse cita no recinto feiral da capital do Lérez. Cursos maxistrais, shows en pasarelas, demostracións en vivo e presentación de novos produtos. Expo Beauty, Salón Feiral e Perruquería. Esperámoste.